Imaxina que estás pasando por un proceso de ansiedade e decides pedir cita na atención primaria para ser derivada á psicoloxía. Canto crees que tardaría en chegar a esa primeira cita psicolóxica? Na combinación máis favorable pediríamos unha cita telefónica coa médica que tardaría en torno aos 20-30 días. Con sorte, derívante a unha unidade de saúde mental. E se continúa a sorte, noutros 5 meses terás a túa primeira cita coa psicóloga. Poñervos na pel de ter que pasar por iso ou vivilo de preto no teu entorno. Esta é a situación da Unidade de Saúde Mental de Ponteareas, e non fai máis que agravarse. Agora, atentas ao nivel das respostas que dá o Goberno. Pregunta número 1, mellorable. Pregunta número 2, sí. Pregunta número 3, non hai desmantelamento. Pregunta número 4, non corresponde. Acolloante, amigos e amigas, pois son formuladas con 6 días de antelación como mínimo. Desespera invertir tempo na axeitada contextualización e formulación das preguntas para que este sexa o nivel das respostas. Isto evidencia que consideran a política como un trámite para poder especular cos cartos de todas. Por outra banda, outros considerámolo como un xeito de confrontar ideas e chegar a acordos, para deste xeito amosar á cidadanía as nosas posturas. Alucinade coas respostas sobre a financiación con cartos públicos do transporte para escolas concertadas e o gasto anual de máis de 100.000 euros nunha empresa de comunicación, cando o Concello ten medios e persoal propio para desenvolver esta labor. 1. As que aparecen recollidas na memoria justificativa dos pregos. 2. As sinaladas tamén nos pregos. E 3. Contestar ao Concello en sí. A ver, nos presentamos as preguntas analizando, estudiando, dedicándolle bastante tempo. A nos gustaría que as respostas tamén foran nesa índole, pero bueno, cada que se responsabilice dos seus actos. Imos con algún exemplo máis das respostas ofrecidas por parte do Goberno. Neste caso, pretendíamos aclarar as relacións que ten a alcaldesa con presuntas contratacións a dedo cando ocupaba un cargo público na Xunta e, por consecuencia, coñecer os actuais criterios de contratación que ten o Concello, posto que pode haber un abuso dos contratos menores para poder evitar convocar concursos públicos e xustos e poder dar os contratos a dedo. Pois estas foron as respostas que consideraron ofrecer. 1. Os recollidos na lei. 2. Non se abusa, simplemente agora contrátase, antes se facíanse traballos sin contrato. E entón presentamos as facturas. Ben. 3. A justificación recollida na lei de contratos. 4. Non é potestade deste pleno a contestación a esta pregunta porque versa unha competencia que non se recolle aquí. 5. A mesma resposta que a pregunta 4. Nada máis. Me gustaría que revisaran o pleno despois, de verdade, polas respostas que están dando. Creo que está sendo unha atitude creo que non digna desta corporación. Valorade vos mesmas a actitude democrática e a transparencia do goberno do PP. Non deben ser conscientes de que non chegan nin aos 7.000 votos e gobernan unha vila de 23.000 habitantes. Debemos ser transparentes e traballar para facer unha política mediante debates con argumentos serios e trasfondo ideolóxico, e así loitar pola dignificación dun ámbito tan estigmatizado como este.